O 5 de abril Galicia vai celebrar unhas novas eleccións autonómicas. Unhas eleccións que sen dúbida poden marcar un novo panorama político diferente do que temos agora mesmo. Temos 3 candidatos ata o de agora seguros. Primeiro, o señor Núñez Feijóo, que repite por cuarta vez polo Partido Popular, aínda que parece que quere borrar de algún xeito as siglas do seu propio partido, desto falaremos dentro dun momentiño. Está o señor Caballero polo PSDG-PSOE e a primeira candidata que despunta con forza nas enquisas, Ana Pontón polo Bloque Nacionalista Galego. Sen dúbida vai estar moi interesante o resultado do 5 de abril. Está por ver se outras organizacións presentan tamén candidatos ou candidatas. En todo caso, eu quería chamarvos a atención sobre un tema curioso, porque durante 11 anos o goberno do Partido Popular de Núñez Feijóo fixo o que lle mandaron en Madrid, nen máis nin menos. Cando había maioría absoluta en Madrid, o señor Feijóo, coitadiño el, fixo o que lle mandou o señor Rajoy. Fixo tamén o que lle mandou o señor Aznar. E agora parece que quere revelarse o que lle manda o señor Casado. Durante estes 11 anos non só non pediu ningunha soa competencia maiores, senón que permitiu que un partido escorado a extrema dereita, gobernando nalgunhas autonomías en coalición con Ciudadanos e con Vox, ignorara e insultara constantemente o Estatuto de Autonomía e, por tanto, que ignoraran e insultaran os nosos dereitos como pobo e como nacionalidade histórica. Xa nas últimas eleccións autonómicas, o señor Núñez Feijóo tratou, na propaganda electoral, de agachar as siglas do seu propio partido. Era o momento dos casos máis soados de corrupción do Partido Popular. Eses que aínda están por coñecer o resultado e as sentencias. Agora, volta a facer o mesmo envolto nunha falsa independencia e rebeldía con Madrid e agacha aínda máis as siglas do seu partido. Si, non esquezades, do seu partido político, o Partido Popular. A presenza dun deputado do Bloque Nacionalista Galego en Madrid deixou en evidencia a falta de previsión, a falta de acción social e a falta de políticas do señor Núñez Feijóo, que pensou que non nos íamos dar conta do que estiveron facendo durante todos estes anos. Privatizar e recortar servizos públicos e desmantelar o pouco texido industrial que tiñamos. E por si iso non fora suficiente, temos unha constante maré de xóvenes que teñen que abandonar o país porque non hai futuro, entre eles moitos investigadores. Galiza merece moito máis que 11 anos de desgoberno e de sumisión a Madrid. Galicia merece un cambio político cunha alternativa política. E aquí a oposición é a que ten que ter altura de miras. Xogámonos moito. E eu entendo que xuntos podemos lograr un cambio de verdade, un cambio para facer de Galicia unha boa nación, unha nación máis forte, con futuro e con moito desenvolvemento. Non xoguemos con lume, vayamos a por todas.